Nada, felicitar polo gran xogo dos dous equipos. Resúmenos un pouquiño como foi para ti o encontro. Hola, boas tardes. Bueno, a grandes rasgos creo que definise moi claro resumindo na fortaleza das áreas. Creo que nós empezamos moi ben o partido, os primeiros 30-32 minutos creo que dominamos o encontro tanto a nivel defensivo como ofensivo. Tuvemos un desaxuste neste primeiro gol que por banda dereita, por banda esquerda nosa, creo que, bueno, fíxonos un pouquinho daño porque inmediatamente encaixamos, bueno, esas situacións ao final pesan, pero bueno, entramos a segunda parte creo que ben, onde realmente se finiquitou o partido creo que foi no penalti. A acción é bastante defendible, non no propio penalti en sí, sino ao que pasa antes, porque na banda dereita tuveron moitísimo tempo de circulación e non soubemos defendelo ben, e a partir de aí xa non fomos capaces de generar nada, porque, bueno, que a entrada de Landeira mellorou moito o potencial defensivo do Estradense, e Carabanxo sabemos quen é, e non houve opcións para nós, quitando os valores parados, quero recordar, pois non tuvemos xa nada de generar peligro. Xa un poquinho fora do partido, quería tamén destacar o que ven a ser esta terceira división, unha liga moi competitiva, onde hoxe houve moitos resultados que supuestamente nunca se esperan. Sí, a verdade é que sí, estarme dicindo tío, ainda non nos coñece os resultados, pero bueno, esta liga todos os equipos saben o que fan, todos os equipos están moi ben a nivel condicional. Xa bichos hoxe foi un partido de moita intensidade, houve moitas disputas, correuse moito, e o que non este preparado nestes niveles vai sufrir. Os equipos todos teñen cousiñas e todos teñen argumentos. Eu creo que vai seguir sendo así toda a liga. Fíxate, a Arousa é a primeira vitoria que fai con un super plantel, a Udo xe, según dixeches ti, perde. Bueno, nós e todos os equipos imos pasar por rachas boas e rachas malas. O importante é estar calmados, ter tranquilidade, saber que en calquer campo che poden pintar a cara como tú lle podes pintar aos outros, porque aquí creo que a diferencias entre os mellores e os peores, isto de peores non existe, non é moi grande. Entonces, bueno, hai que ir a todos os lados para intentar ganar e para intentar falo ben dentro do que as posibilidades de cada equipo. Fálanos un poquinho do que ven a ser a seguinte xornada. Nos recibimos a Unión Deportiva Ourense, derbi. Bueno, como a todos os derbis, isto é tópico. Creo que vai ser un partido moi igualado, porque nós na casa somos un equipo moi fiable, dominamos os registros importantes para aquel campo, e ao final ao ser un derbi todo o mundo vai dar un plus, vai dar un extra que pode sumar moitísimo si somos capaces de X extra o dimos nós e non di a Udo. Pero claro, Udo ven de perder, é un equipo que está acostumbrado a eso, pero bueno, na nosa casa xa che digo, vai sufrir, e nós creo que si estamos medianamente como a hoxe os primeiros minutos, pois podemos facer bastante daño, sí. Moitas gracias. A ti.